Bueno, agasallar a artesanía é agasallar mimo, cariño, amor, coidado, ter un detalle dentro do corazón, non é comprar impulsivamente, senón é comprar dunha forma que atenta e que ese detalle, ese agasallo, sexa para esa persona algo especial, que se sinta especial como a peza que recibe. Ola, pois eu son María e estamos en Allariz. Na Mariñeta sempre vamos a buscar artesanía. Buscamos pezas únicas, pezas feitas con mimo, con cariño, pezas feitas por artesáns que comezan, que son novos, que son sorprendentes, e logo con artesáns que xa teñen unha gran tradición e que fan que non se nos esqueza cales son as nosas orixes, o alicerce da artesanía.